Pois a min a cor branca pareceme a mellor, de verdad. Buenos días. Home, podía ser lila ou verde ou así. Hola. Hola, Hola, Monsi, que hola. tal? Hola, Panchiña, Que como Pili? estás? Estaba ali Rosa discutindo con Pili e chegou aí a veciña con Poni. Amañan ou non amañan? A ver. Bueno, non amañan, eso non me queren amañar, non queren saber nada deso, que din que é unha ruína, que por eso os chamei, e me queren pintar a casa de blanco. E ti xa sabes como son eu. Eu quero cor e vida, levo tantos anos aguantando esta casa blanca que ahora quería cambiala. Eu xa tiña pensado pintala e ir amañando a caseta como puidera. Entonces, por eso non vos preocupedes, arranxademe iso. Rosa dixolle de arreglar a casa, pero eu penso que non lle fixo moita gracia. Dixo que xa iría arreglando ela pouco a pouco. Por que non lles deixas que chamañen? Pero de blanco. O branco e os cores son para hospitais, non para unha casa como a miña, e como son eu. E logo que mal ten de blanco. Ademais, mira, se chamañan o casete, pintanche de blanco está. E non tipo mal hasta ahora. Ponche unhas sillas, non andas con esas de plástico por aí, fanche un banco de madeira. Amañanche o jardín, mira esos rosales que parecen a selva do Amazonas. A veciña estaba aí a ver se a convencía, pero non estaba moito pola labor. Bueno, sabes que xa nos fixo a lista do que temos que facer. Vese que nos coñeces, non? Sí, eu sí. Sí. Bueno, ti eres? Monse. Monse. Vale, eres Sí, a veciña de arriba, sí. aí. E o Poni é teu. No, ponía un préstamo de miña irmá. O que pasa é que sempre temos por aquí, porque esta leira, para limpala, non hai. É un amor. Limpia toda a leira en nada. Non o ves? Non confías en nós? Mira que chu di Monse, Bueno, vamos botar un ollo, a ver. Non sei se estou moi tranquila con isto, porque eu aquí veño, estou moi tranquila, estou ca Pancha, con Monse, cos gatos, e ven toda esta xente, e non sei eu. Pois visto dende aquí, Monse, creo que acertaches con todo. Vale, a casa está moi ben, ten de feito unha arquitectura tradicional desta zona moi bonita, pero falle falta pintar de branco. O pendello hai que pintalo tamén, e despois tes esta porta está moi bella, aquela dali xa, bueno, pois podrida, estas escaleiras hai que lavalas, a entrada, facerlle algo máis bonito ao peche. Eu creo que temos moito que facer aquí, Pilar, non crees? Sí, pero de branco... Bueno, xa verás. Ti confía que... Se total o estás vendo, Pero tampouco ti que dis, Monse? Di algo. De blanco. Eles todo, en blanco ou en gris. A vida está chea de cor. Ahora quería... Co colorida que son... Pero mira, tes colores, porque eu estoume fixando. Mira, tes un montón pois, de xardiñeiras de diferentes colores, diferentes formas, moitas cousas dos nenos. Mira, tes ali o cubo da playa, unha bicicleta, ali uns camións. Sí, tes porque netos. teño 4 netos. Os xoguetes, para min, son alegría e vida. E ides levantar todo eso, tirar as sardiñeiras e que? Home, a ver, eu non che digo que tiremos todo, pero evidentemente gran parte do que tes aquí é que tes todo é plástico. Sí, Tes unha casa tradicional preciosa e logo o resto dos elementos non teñen nada que ver. Porque non nos podemos sustituir pola madeira, que é o material co que nós máis traballamos, plantas máis acordes con este entorno. A verdade é que nós non facemos máis que meternos en leas. Vimos pa aquí. A señora da casa dícenos que non quere facer nada, que o único que, sin tal, facemos as cuadras. E nos outros, veña, pa diante, a fazer a casa, cousas que non quere fazer ele. Pensarei, no? Ou se teño que dicir xa? A ver, podes pensalo, non me tardes un mes que, a ver, hai moita xente que quere que vayamos a arranxarlle a casa. Xente que non queira como a ti, hai menos, É que dubiden, creo que era a primeira. Será por casas para ir a arranxar por aí, o que sobran a casas. Pero, tío, a ver, penso eso, senón que veñan pa aquí, o viaxe non o perden, que eu teño moito que arreglar. E morlle facerei unha cuadra ao Poni. Claro. Ai, como non te decidas, logo marchamos pa outra, Bueno, pois pensarei, non é xa che digo algo. Bueno, pois marchamos todo visto. Pero vide tomar o café ou un refresco, unha Mira, o cerveciña. café ti xa o tomaches todo. Home, claro. Completo. E nós ímonos porque temos que ir a máis sitios, e entón así non enredamos tanto. Pero eso son 5 minutos. E ti dime que sí, e cando volvamos tomamos o café. Esta Rosa debe parecer que é máis profesional por non tomar nada. Hai xente que ainda lle parece mal, senón como un desprecio.